Benvidos ao Concello de Caliban, eu son o Mariscal Paco de Cela e imos camiño do meu primeiro torneo de Warhammer 40.000. Son 3 rondas que duran todo o día, comezando ás 9 da mañán e acabando pola tarde. Na primeira quenda tocoume contra os cabaleiros, cousa que foi bastante difícil porque, como podedes ver, tiña unhas unidades bastante tochas que contra os meus monstros facía bastante dano e xa me matou 2 no primeiro turno. Despois tocoume contra tiránidos, un exército que a grosso modo era case todo de infantería, que quedou a cousa bastante igualada, a verdade. Despois xoguei contra as ligas de Botan, tamén bastante igualado, e o resultado final foi quedar de quinto no torneo, que éramos os 12. Recomendo vos ir a este tipo de eventos porque podedes ver exércitos que normalmente non vedes e xogar con persoas que non soen ser as vosas parexas de xogo, así que nada, apuntaivos á próxima.